presentamos, Señor, este libro. Con el queremos traer xunto a ti os esforzos dos pais na procura dun futuro mellor para os fillos. Con este ramo de flores presentamos, Señor, a riqueza desta terra, que nos deches o desexo de saber cuidala, para o ben de todos e para o ben das futuras xeracións. Señor, neste ramo presentamos tamén a vida e as loitas das nosas nais, todos os seus desvelos, detalles e preocupacións por cada persoa da familia. Deus noso Pai, danos a cariño para saber corresponder a tanto cariño. Presentamos, Señor, o pan e o viño, con eles tamén todos os froitos da terra, que nos permite sustentarnos e damos gracias por a abundancia de bens, polas nosas familias e polo noso povo. Pedimos que, do mesmo xeito que ti, Señor, te entregas neles a nós para darnos a vida, que tamén nos saibamos entregarnos a compartir coas persoas máis necesitadas. Deus noso Pai, danos un corazón solidario, entregado e generoso, como o teu Filho Jesucristo.